O agosto gastronómico de Valga está preto de chegar ao seu final, pero as actividades e iniciativas culinarias non deixan de aumentar a súa calidade. Esta fin de semana comezou na vila a 9ª edición da ruta concurso Tapa Anguía, unha promoción na que participan 10 bares da vila, cada un coa súa propia elaboración. Nesta ocasión, os petiscos de anguía poden degustarse no Bar Pardal, no Praia Fluvial de Valga, na Pastelería Caprichos, no Bar Potel, no Bar Maneiro e nas cafeterías Bar O Pontellón, Couceiro, Auditorio, Comparada e Alba. As tapas son gratuitas con cada consumición e as elaboracións non deixan de sorprender cada ano. Pemento rojo, pemento verde, cebola ben picadiña, leva gambón. É base de arroz con anguila frita e unha salsa especial con ovo e nata e semillas de sésamo. Cocinado a baja temperatura, 64, 70 grados más o menos, durante hora y media. Luego le hemos hecho una salsa barbacoa con todo lo que lleva la salsa barbacoa, no nos vamos a extender demasiado, y la hemos mezclado, la salsa barbacoa, con ella. Hemos elaborado nosotros mismos el buelabén de hojaldre y lo hemos caramelizado. Y bueno, y la finalización es rellenar el buelabén de hojaldre con la anguila a la barbacoa, como le hemos puesto. Esta pasada fin de semana foi a parte do concurso. Os interesados puideron votar pola mellor tapa e ademais entrar nun sorteo de 10 vales de 30 euros para gastar no comercio local de Valga. Só puideron enviar o seu voto aqueles que posuían os selos dos 10 establecementos participantes. Co resultado da votación entregaránse 3 premios ás elaboracións máis votadas: un mandil de ouro, outro de prata e outro de bronce. Ademais, haberá un xurado profesional que entregará un premio extra. O seleccionado poderá degustarse na Festa da Anguía do 2023. Precisamente, a tapa concurso é o preludio da 32ª edición da Festa da Anguía e da Mostra da Caña do país. Unha festa que comezará as actividades o mércores 24 co Show Cooking Universo Anguía. O xoves terá lugar a precata do concurso tradicional da Caña do país e co sorteo dos vales de compra dos participantes na ruta Tapa Anguía. O venres celebrarase a cata final do concurso tradicional da Caña do país. A fin de semana terán lugar os días grandes dos festexos. O sábado comezará a 32ª Festa da Anguía e Mostra da Caña do país coa degustación das tapas de anguía dos locais hostaleiros. Pola tarde haberá unha festa infantil e ás 20 horas terá lugar o pregón por parte do historiador Anxo Rodríguez Lemos. A continuación levarás a cabo a degustación de tapas de anguía e cócteles feitos con caña e a partir das 10:30 terá lugar a verbena coas orquestras Alcar e Panorama. Pecharánse os actos o domingo pola mañá co resultado da 9ª ruta concurso Tapa Anguía.